estamos aquí por o tema do Pacto de Estado contra as violencias machistas e bueno, un pouco pola decepción tras a publicación dos orzamentos deste ano, non? Bueno, teño aquí un texto que vou ler porque casi mellor. Nada, que estamos un pouco fartas, ¿no?, de ver como a violencia atravesa a vida das mulleres, tanto nos actos máis cotiáns ata o insoportable terrorismo machista, que leva casi 1000 asesinatos en España dende o ano 2003. A presión dos feministas nas rúas e nas institucións forzou a firma dun pacto que en moitos puntos considerase de mínimos, e forzou tamén que se dotase dun orzamento. Vale, pois este orzamento que se pedía era de 1000 millóns para o primeiro ano. E se asinou esta cantidade para os 5 anos, para 5 anos. 200 millóns por ano. Cantidade que se repartiría polos concellos, que daría para poucas alegrías, claro. O sea que a violencia estrutural precisa de actuacións de fondo, pero tamén de actuacións de urxencia. Este ano, como sabedes, a sorprendente reducción de 200 millóns a 80 foi o que volveu a activar aos colectivos feministas e as feministas que traballan desde as institucións. Bueno, e por iso, por esta introducción, temos aquí a estas tres mulleres, a Pam, a Rosy e a Saiza, que veñen de tres espacios diferentes. Bueno, vou empezando presentando a Pam, que é licenciada pola Filosofía pola USC, é activista do 15M, foi secretaria de Coordinación e Igualdade de Podemos Galicia, diputada en Madrid tras ir como número 2 na candidatura de Marea para as eleccións xerais de 2015 pola provincia de Pontevedra, e na actualidade é vicepresidenta segunda da Comisión de Igualdade e portavoz adxunta, ademais, tamén na Comisión de Pacto do Estado en materia de violencia de xénero. Bueno, continuo con Saiza, que é concelleira de Mocidade, Benestar Social, Igualdade e Muller na Concellería no Concello de Ferrol. Ela é diplomada en fisioterapia, ten moitísima experiencia en cooperativismo juvenil e movimentos sociais e, bueno, tamén é unha persoa que ven do activismo do movimento social tamén. Rocío Fraga Sáez, licenciada en Socioloxía pola UDC, experta en investigación e acción participativa, así como en igualdade de emprego. Estivo vinculada a diferentes movimentos sociais, desde o ecologismo, o estudiantil e o feminismo, e en 2015 foi elegida concelleira pola Marea Atlántica e foi nomeada responsable de igualdade e diversidade. E hai pouco, que un ano xa, que foi nomeada concelleira de Seguridade Cidadá e tamén é deputada provincial. Bueno, tras estas presentacións así un pouco mal feitas, vamos a dar comezo a un breve debate e despois abriremos turno de palabras con, bueno, tempo limitado, como xa sabedes, que hoxe temos unha cita a Souto no Obelisco. E bueno, a ver, por onde empezamos? Que pensas? Sí, fanos un resumen así do acontecido en Madrid. Bueno, pois... A ver, realmente é super difícil contar todo o que ten pasado co Pacto de Estado, sintetizalo como en 5 minutos, non? Porque eu creo que é bastante paradigmático do que está sucedendo en xeral coa aparición dos espazos de cambio político nas institucións e tamén coas políticas feministas ou co feminismo xeral en España, non? Entón, creo que é moi difícil, pero en calquera caso creo que é moi de agradecer o intento de Rosy de xuntarnos as concelleiras e deputadas que estamos traballando nesta cuestión nunha mesa, non, hoxe non podemos estar todas, non, pero sí que estamos todas en contacto permanentemente. Isto tamén é como moi sintomático de como se construiu esa posición ao que o PP está facendo coas políticas contra as violencias machistas, non? Un montón de mulleres tanto nas rúas como nas institucións, mulleres feministas que estamos aliadas de distintas formas, cunha red tecida que eu creo que é bastante sólida e que é resultado do traballo destes anos e que serviu tamén para pensar políticamente cal era a resposta pois a situación que o Partido Popular ten agora mesmo no Pacto de Estado, non? Isto me parece como especialmente relevante. Por suposto, unha resposta que non podería ter sido dada do mesmo xeito se non estiveramos gobernando nos concellos nos que gobernamos, non? Isto é obvio, pero bueno, sempre está ben dicilo. Que sucede co Pacto do Estado? Eu sempre conto unha anécdota un pouco tonta, metáfora, pero bueno, que creo que se explica bastante ben o que nos sucedeu, non?
Imaginade que nós éramos moi boas xogando voleibol, non? Que se nos daba estupendamente ben xogar a voleibol, bueno, pensábamos que cando chegásemos a discutir sobre a violencia machista se ia discutir pois en termos de xogar a voleibol, non? En que non estábamos preparadas para xogar outro deporte máis complexo, nin unha pista máis longa, nin un balón máis pesado, nin nada parecido. E cando chegamos ali, pois o resto de partidos en nós, particularmente Ciudadanos, Partido Popular e Partido Socialista, co apoio de cousas random que quedan ali, que son coas que o PP fai cousas, non? Como Unión do Pobo Navarro, Fora Asturias, Nova Canarias, estas cousas que hai así locas en el Congreso, conseguiron cambiar as regras do xogo completamente. E cando nos chegamos ao Pacto de Estado, xa non iba a ser un partido de voleibol, senón que era un partido de fútbol de primeira división, cun campo tan longo que para nos era imposible percorrer, cunhas normas de xogo que non coñecíamos, bueno, en fin, completamente distinto do que nos calculáramos. Nos, desde o principio, éramos moi conscientes de que, bueno, que facer un pacto con todas as políticas públicas que precisan ser cambiadas en materia de fenda de xénero, por decirlo así, porque este pacto non deberá de ser solamente un pacto contra a violencia machista, senón un pacto casi contra o patriarcado, non? Ou contra o machismo, contra a desigualdade de xénero, como lle queiramos chamar. Pois era unha tarefa insente na que todas as institucións públicas, non solamente pois, a nivel de país, a nivel estatal, senón tamén a nivel europeo, a nivel internacional, levaban moitísimos anos facendo propostas moi extensas, moi de calado e moi complexas. Podemos falar logo das distintas propostas neste sentido, pero para nós o máis importante era que non parecese que con ter mellores números nas penas ou que non parecese que por ter máis denuncias feitas ou que non parecese que por ter menos víctimas o problema estaba solventado, senón que éramos perfectamente conscientes de que cando falábamos da violencia machista isto tiña que ver unha existencia, unha desigualdade entre hombres e mulleres, tamén unha desigualdade económica que nutría constantemente a posibilidade de que existise a violencia contra as mulleres. Esta tese fundamental que, porque exista desigualdade, evidentemente pode seguir existindo a violencia machista, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular rexeitan. Ciudadanos, neste caso, casi como que dá un pouco igual, ¿no? Pero o máis importante é que o Partido Socialista non asume esta tese con nós no Pacto de Estado. Entón, cando nos sentamos a negociar cales son as medidas concretas despois de un ano de negociacións encerradas nunha habitación, pois 2 deputados, 3 deputadas por cada grupo político, con máis de 100 comparecencias de expertas e expertos da sociedade civil, de todos os órganos, os poderes do Estado, dende o Consello Xeral do Poder Judicial ata xente expertas da universidade, xente que leva traballando moito tempo no Comité CEDAW, na ONU, no Consello de Europa, en fin, do movimento feminista, moitísima xente pasou por ali, sindicatos. Despois de todo isto, o primeiro que nos atopamos é non imos aceptar que haxa ningún tipo de política de igualdade. Só queremos políticas que se son concretamente, que incidan concretamente no que ten que ver coa violencia de xénero. Claro, particularmente... Podría, mamá. Que riquiña. Bueno, particularmente un problema moito maior, que era... Sabedes que a lei orgánica 1/2004, que é a lei que agora mesmo trata as violencias específicas no ámbito da parella e a única lei que temos de violencia machista a nivel estatal, o problema maior que ten é que soamente considera vítimas de violencia machista aquelas vítimas que foron no ámbito da parella, é dicir, que o resto das violencias non están consideradas violencias machistas a efectos das nosas leis, incluído, por tanto, tamén o caso da manada, non? E me gustaría poder aterrarlo con algunhas cuestións concretas para que despois podamos debatilas. O Partido Socialista e o Partido Popular, con Ciudadanos, por suposto, néganse a modificar esta definición en términos prácticos e fan unha cosa que é moi tramposa, que é o mesmo que fan cos orzamentos. Eles din, sí, non tenemos ningún problema en reconocer que isto é violencia machista. Agora ben, cando se trata de invertir cartos, moitos cartos, que é o que supón facer políticas públicas, en desplegar todo un sistema de atención integral para as vítimas e políticas públicas para erradicar cada unha desas formas de violencia, eles soamente aceptan cuestións que teñan que ver coa violencia no ámbito da parella. Polo tanto, que pasa coas vítimas do resto de violencias? Da violencia sexual, da violencia como a tratas con fines de explotación sexual, mutilación genital femenina, todas as formas de violencia que quedan fora do ámbito da parella. Por exemplo, que un pai abuse da súa filla, porque tampouco é parella iso, non? Todo eso queda fora do Pacto de Estado. Non hai medidas desenroladas de forma específica para todas estas formas de violencia.
Cales son os motivos que nos pensamos que hai detrás de todo isto? Pois, en primeiro lugar, por parte do Partido Popular unha cuestión ideolóxica, por parte dos Ciudadanos tamén. Canto menos se faga en políticas feministas, mellor. Cun aliciente, cunha novidade dende o ciclo 8 de marzo. Xa non pode parecer que non queremos ser feministas. Agora ten que parecer que non somos os máis feministas do Estado, porque feminismo neste momento é superganador, incluso para a dereita. O Partido Socialista, bueno, pois, o de sempre do Partido Socialista, non? O Partido Socialista que cambiou o Ministerio de Igualdade polo artigo 135 da Constitución. Non podemos invertir semellante cantidade de cartos en políticas públicas porque, evidentemente, non están dispostos a cambiar a súa política económica. Por lo tanto, esta realmente é a diferencia case entre o Partido Socialista e nós, que nós estamos dispostas a facer cousas, a facer políticas económicas, que eles non, e facer políticas feministas supón unha reordenación económica dos orzamentos que sen ela é imposible que vayamos ao fondo da cuestión. Non conseguimos abordar uns orzamentos finalistas, así se veu nos presupostos que se presentaron fai 15 días. Non conseguimos fixar unhas datas para que o goberno levase a cabo de forma inmediata e as levase a Cámara as 232 medidas que ten o Pacto do Estado, como por certo fai con todo o demais, e simplemente poño un exemplo para que se entenda perfectamente ben. Con Cataluña, como tiñan que habilitar un crédito económico de forma extraordinaria e de forma inmediata, porque precisaban ter barcos cheos de forzas e cuerpos de seguridade do Estado diante do Porto de Barcelona, o Ministro do Interior habilitou un crédito e unha serie de medidas extraordinarias legislativas que non pasaron pola Cámara e ao día seguinte se traduciron en millóns e millóns e millóns de euros que supuxeron o gasto da operación do 1 de outubro por parte do Goberno do Estado. Se o Ministerio do Interior, que por certo é un ministerio que ten moitísimo que ver en como se trata a violencia machista, supoño que Rocio pode contar, non? Polo papel que pode ter a Policía ou a Guardia Civil nos procesos de violencia de xénero, joder, o día seguinte o Ministerio de Interior podería ter feito o mesmo que fixo co proceso catalán co Pacto do Estado, e non o fixeron. E como este hai pois miles de exemplos todos os días que nos gobernan o saben, non é necesario que todo pase polo pleno das institucións para poder tomar decisións. Como todo isto non había ningún tipo de compromiso, nos abstivémonos na votación final do Pacto do Estado, eu creo que bastante con un criterio bastante bo, con moitas críticas, pero con moito apoio por parte do movimento feminista. Iniciamos un proceso de colaboración con moitas asociacións a nivel do Estado, a nivel galego, que estiveron a cada paso en cada cousa que nos presentábamos, e creo que isto permitiu que o debate institucional que era a veces tan lonxano que pasaba nas rúas, cada vez pegarase máis, de tal maneira que hoxe en día en España hai un debate aberto sobre ten que haber orzamentos para poder facer políticas feministas, e ten que haber unha modificación de Código Penal, e non solamente chega coas penas, hai que facer un tratamento integral de todas as formas de violencia. Este tipo de cousas, fai escasamente, non sei, 6 anos ou 10 anos, non estaban nas rúas, ni moitísimo menos, e creo que son o resultado de un ciclo de movilizacións feministas que comenzaron co Tren da Liberdade e a reforma de Gallardón da Lei do Aborto, continuaron co STN, culminaron co 8 de marzo, que posibilitaron que este debate institucional cada vez estivera máis pegado ao debate da rúa. E hoxe en día, unha muller que vai a estar agora no Obelisco dentro un rato, ou as que están tamén en Madrid ou estarán en Pontevedra, sabe perfectamente falar destas cuestións onde que esteña no feminismo autónomo. Creo que isto ten unha relevancia brutal porque creo que significa que as mulleres feministas fixeran eso coas ferramentas do Estado, non? Coas ferramentas do poder en última instancia. Isto é unha cousa que, bueno, que é un debate aberto, non? Non todas as feministas consideran que teña que ser o prioritario, pero, de logo, é importante. Nós, neste momento, xa remato, porque estou dando unha chapa terrible que tampouco sei se é máis interesante, pero bueno, neste momento pensamos que as prioridades son dúas. En primeiro lugar, os municipios teñen que ter competencias para poder acometer o que di o Pacto do Estado, sobre todo porque nós temos cidades que gobernan e que poderían estar invertindo cartos e tomando iniciativas según o que pon no Pacto do Estado, aínda que o goberno do Estado non queira facelo. Por iso, o primeiro que fixemos, según rematou o Pacto do Estado, foi presentar unha proposición de lei para que, bueno, pues, as nosas concelleiras darlles ferramentas se poidera aprobar, é dicir, que o marco é feminismo contra Montoro, por dicirlo así. Esta lei aínda non se debateu porque non temos cupo, porque somos un grupo, somos a terceira forza do Estado, pero o proceso parlamentario vai moi lento. E a segunda cuestión que nos parecía prioritaria, dar cobertura a todas as formas de violencia sexuais con un tratamento integral. Que é un tratamento integral? Pois evidentemente non solamente reformar o Código Penal, teñen que pasar moitas cousas, e as veredes coas cousas que non lle pasaron a vítima da manada.
En primeiro lugar, ela non tivo acompañamento psicosocial, non foi considerada unha vítima de violencia machista según o que di a lei, non se priorizou o seu domicilio, ela era de Madrid e tivo que ir todo o procedimento judicial en Pamplona sin posibilidade de ter asistencia xurídica, sin posibilidade de facer unhas declaracións acorde co que di a lei de violencia de género, non? Que teñen que ser unhas salas especiais ou incluso probas preconstituídas, é dicir que o conte unha vez e non o teña que volver a contar unha e outra vez cada vez que hai un xuiz ou un magistrado diante, en fin, toda unha serie de cuestións. Por certo, tamén a reparación, que isto é moi importante, que nunca se fala da reparación das vítimas en violencia machista, é fundamental. O que se lle está facendo a esta tía, publicando os seus datos, dicindo onde estudaba, cales eran as súas costumes, etc. Isto é dramático, o sea, esta tía precisa reparación, isto son políticas públicas, como vemos que se fai tamén coas vítimas de ETA ou coas vítimas de calquera outra forma de terrorismo ou violencia. Todo isto é o que se chama tratamento integral, é dicir, que é como toda a tutela institucional e toda a tutela judicial para que, dende tratar que non existan esas formas de violencia ata erradicalas, pasando por axudar de todas as formas posibles as vítimas. Isto nós imos presentalo nunha lei de liberdades sexuais e polo dereito a unhas vidas libres de violencias sexuais, que é un título longuísimo, pero pensamos que establece un marco político que é moi interesante, que estamos traballando agora mesmo nela, o sea, agora mesmo refírome que viña na tablet no tren currando nela, esperamos rematala canto antes por todo o que está sucedendo coa manada, bueno, sobre todo porque pensamos que como feministas é unha tarea imprescindible para as que estamos nas institucións, non? Que ninguna muller neste país poida ter outra vez medo para ir a casa. E, sobre todo, creo que o feminismo convertiuse nun relato político que a esquerda xa non pode ser. Este objetivo político de imos evitar que as mulleres non poidan volver a ter medo a chegar a casa, o relato que, bueno, o que permite abrir en canal o Estado, desfacelo e volver a facer dunha forma de tal xeito que sexa redistribuído para todos e para todas, non? E creo que, bueno, que é unha tarefa na que temos que encontrarnos todos. Nos conta un pouco como está afectando isto nos concellos. Bueno, eu primeiramente agradecervos a todas, a todos que estedes hoxe aquí, porque, bueno, certo que se mudou bastantes veces este acto de datas, veces non podía eu, outras veces non podía a compañeira Marta Lois de Compostela, que, bueno, hoxe non pode estar aquí. Logo mudamos a hora, bueno, un pouco agradecervos, non? Porque sí que é certo que en tan pouco tempo que estedes hoxe co día que fai, pois tamén é de agradecer. Logo a Rocío por coordinarnos a todas e a Marea Atlántica, sempre a Marea Atlántica, porque sempre, bueno, por sempre que veño aquí me sinto moi ben acolhida. A verdade é que coa xenda municipal que temos, eu, como sabes, no primeiro acto que se fixo, pois non podía estar, porque tiñamos un pleno do Concello de Ferrol, así que non traía moito preparado, pero, bueno, estiven apuntando cousas, creo que o encontro que tivemos en Madrid, que, como sabes, tanto Rocío como a min, pois acudimos a un encontro que se fixo convocado dentro do Concello de Madrid, en conxunto coa FEGAM, coa FEM, coa Federación de Municipios e Provincias do Estado, onde acudimos pois moitas representantes de igualdade, concelleiras de todo o Estado, bueno, pois a debater sobre o Pacto de Estado, non? Que logo máis o que vos vai a contar Rocío, non quero pisala, pero a raíz de aí pois vimos que moitos concellos de diversas cores políticas, fundamentalmente de esquerdas, eso sí que é certo, porque do Partido Popular pois non acudiu ninguén, e iso que se trataba pois o Pacto de Estado que eles mesmos aprobaron no Congreso das Deputadas. Pois, a raíz de aí, a verdade é que saímos bastante empoderadas, porque vimos que todos os concellos tiñamos un pouco as mesmas eivas, as mesmas dificultades, e que realmente víamos que dende o municipalismo, dende as políticas públicas municipais, sí que se poden facer moitas cousas e que están directamente ligadas cos inconvenientes de non poñer a funcionar este pacto, non? Entón, bueno, un pouco a raíz de iso, eu empecé a analizar un pouco que se fixo en Ferrol antes de que entrase, neste caso, Ferrol en Común, ata o día de hoxe, non? Bueno, como sabedes, eu entrei un ano máis tarde que as compañeiras, non? Entrei un pouquiño despois, no 2016,
Bueno, a realidade é que en Ferrol temos a primeira casa de acollida de todo o Estado. A primeira foi a de Barcelona, pero xurdiu autoxestionada, é dicir, o xestionaban asociacións de mulleres, movimento feminista, non tiña persoal público. En Ferrol foi a primeira casa de acollida en todo o Estado que foi integramente pública, o persoal municipal é integramente, está no noso capítulo 1, que é algo que nos enche bastante de orgullo, non? Todas as cuidadoras, traballadoras sociais, directora de acollida, da casa de acollida, pois son un persoal propio do Concello, non? O certo é que esa financiación ven íntegramente da Deputación e do Concello de Ferrol. A Xunta de Galicia aporta un porcentaxe mínimo, non? A realidade é que abranguemos non solamente a mancomunidade de concellos, é dicir, toda a área metropolitana, o que chamamos en Ferrol, que é a comarca, que solamente con Ferrol e Narón sería, sumando a poboación, pois a terceira, se fosen a mesma cidade, sería xa solamente a terceira cidade máis grande de Galicia, non? Se temos en conta o resto de municipios do redor, é unha poboación moi importante que está atendendo Ferrol con presuposto propio, máis o da Deputación, sin que a Xunta de Galicia pois aporta unha porcentaxe mínima, me parece que agora de memoria son 15.000 euros, que con respecto ao que aporta anualmente tanto a Deputación da Coruña como o Concello, pois é un presuposto mínimo, non? Tamén atendemos, como xa estamos na rede, sí que atendemos a mulleres de outras cidades cando se dá unha circunstancia de urxencia que non hai outro centro disponible. Que fixemos en Ferrol de antes ata de agora? Pois, un montón de campañas, tanto de sensibilización como novidosas que non se tiñan posto en marcha. Fomos aos institutos porque nos parecía, as escolas, porque nos parecía que era algo que estaba bastante olvidado, nunca se fixera un programa íntegro dende setembro ata finais de curso, con clases, con as propias traballadoras municipais, tamén con ese persoal municipalizado do capítulo 1, non foron solamente programas que tamén se fixeron, a cargo do capítulo 2 dos presupostos municipais, pero foi con personal integramente noso, unha asesora xurídica, unha traballadora social, a directora do CIN, que é psicóloga, acudían a todos os centros escolares públicos na nosa cidade a facer prevención, a formación respecto á diversidade, agresións homófobas, LGTBI, e logo tamén un programa específico de feminismos, non? Logo, así de campañas máis relevantes que fixemos no Concello de Ferrol, pois sobre todo, a parte da que lidera a compañera Marta Lois contra as violencias, no noso caso Ferrol en Negro, pois que tivo moi boísima resposta para o que é a nosa cidade, sobre todo en comercio e hostelería, que ás veces pois sí que custa a determinados sectores implicarse en certo tipo de cuestións que a veces, pois se les entenden politizadas, pois sí que é certo que foi un éxito rotundo, igual que na Coruña, en Santiago ou en outras vidas, non? Unha cousa que conseguimos así bastante importante, pois comezar a terceira redes con seguridade, non? Porque aquí en Coruña tedes a sorte de que Rocío, a parte de Concellería de Igualdade e Concellería de Seguridade, entón un pouco sí que é certo que é un traballo que se está notando moito, non? Porque unha das cousas onde temos que incidir en igualdade, sobre todo en formación e recursos, pois é xustamente nas forzas policiais de seguridade, non? Conseguimos, despois de bastantes negociacións, que unha campaña proposta no Consello Sectorial de Feminismos e Igualdade do Concello de Ferrol, que é un órgano participativo onde participan alrededor de 12 asociacións de mulleres e de diversidade, pois esa proposta era nos pasos de peóns intentar, sobre todo, reflexar frases de mulleres feministas relevantes da nosa historia. Parece unha tontería, pero aparte de que tivo moi boa acollida na cidade, tivo un impacto moi forte de sensibilización. Por primeira vez foi a primeira campaña que fixemos en conxunto de igualdade e seguridade, entón sí que foi bastante importante nese sentido de que a partir de aí xa comenzaron a Consellería de Seguridade a intentar facer unha campaña de festas libres de agresións sexuais,
se despertou este tipo de interese que a todo agora non había na Consellería de Seguridade. Non só temos unha policía en plantilla, unha policía muller municipal, hai interinas, pero en plantilla solamente unha que saiba, sabe que mudasen agora os datos, me refiro de plantilla, e logo que hai interinos e tal, pero foi bastante importante esta relación. Logo, un pouco, logo sí que seguimos falando a nivel municipal, porque os podería contar aquí unha chapa, pero penso que é máis nutritivo o debate, non? Ou que me preguntáis logo cousas concretas. Un pouco, a mí sí que me gustaría falar o que estamos a acontecer, non? O que está a acontecer. Decía Pam que se esqueceron un pouco nesta situación que estamos vivindo agora de indefensión, desta sentenza que nos dice sobre todo as mulleres, pois abre un pouco a veda a máis indefensión social, se deixou un pouco de lado as vítimas. Tamén temos que preguntarnos por qué. Por que non se puxo a vítima no centro neste proceso judicial nunha xustiza que debera ser moito máis feminista? Pois eu penso que vimos dun modelo franquista, non? Un modelo do franquismo onde sí que se tiña moi en conta esa presunción de inocencia, porque viñamos dunha dictadura moi forte, onde moitas veces se acusaba a certas persoas de certos delitos, e sí que é certo que se defendían bastante os acusados, non? Que esa xustiza na democracia empezou a poñer, se equilibrou a balanza quizáis ao lado dos acusados, non? Eu penso que eso xa está superado, que, quedan aínda moitos pousos desa ditadura, pero agora mesmo o sistema hai que equilibrarlo un pouco de lado hacia as víctimas, non? Porque sí que é certo que agora mesmo, despois dese modelo que xa non ten lógica, estamos un pouco deixando unha situación de indefensión ás vítimas. Sobre todo o que se fixo con este xuízo é cuestionar, na miña opinión, é cuestionar a sexualidade das mulleres, porque estábamos vendo que por exemplo, sentenzas todos os días onde se 3 homes entran nun portal e outros 5 entran, é dicir, habería unha diferencia de 2 homes, non? 5, por decirlo un xeito sencillo, 5 contra 3, e lle roban a carteira sin ningún tipo de arma, sin ningún tipo de pistola, arma blanca, de ningún tipo, eso se considera intimidación. Simplemente pola seguridade numérica, por introducir a 3 persoas nun portal, ese agravante estaría dado, sería intimidación. Porque neste país temos un sentido da propiedade moi forte, sempre se protexerá a propiedade, incluso cando se refire a mulleres. Entón, porque cando neste caso tan explícito, non? Os feitos probados son bastante claros, calquer xurista que o lea, penso que nos feitos probados que narran que alguén, pese a que non teña que existir unha amenaza verbal de ou faz isto ou te acontece isto, non? Que é o que entendemos por amenaza, supoño que a vítima nesa unha lei dime a sentenza completa, entón sí que é certo que ela recoñece que non houve unha amenaza, pero nos cando nos falan de amenaza, ás veces entendemos verbalmente que nos digan ou faz isto ou consecuencia, non? Pero a ameaza no termo xurídico é moito máis amplo, non? Unha vez que hai unha situación onde ti te ves en inferioridade, o teu consentimento xa está viciado, é dicir, aínda que dixese sí, ese consentimento non, está viciado, está coaccionado, e polo tanto tampouco existiría, non? Entón, estes días estamos vendo que existe demasiado un populismo punitivo bastante grave, sobre todo por parte tanto de Ciudadanos como polo Partido Popular. Vimos, as peticións de cadena perpetua en moitos casos. Outro día en Ferrol tiñamos unha charla cunha suiza feminista que é unha suiza bastante relevante de Galiza, non? Ela contaba que dende o seu punto de vista o Código Penal tampouco é que sexa un dos menos fortes da Unión Europea, non? Senón que o que falla realmente son recursos. Comentaba Pau un pouco sobre esa proba preconstituída. En case todos os países, en este mesmo país, se recolle que aos menores só se lle pode facer, hai que facer unha proba preconstituída, é dicir, ti interrogas, o xuíz instructor interroga ao menor no momento
que acontece, bueno, que teñen que narrar esos feitos probados e a partir de aí se sabe xa realmente o que pasou ou non pasou. Neste país non existen as cámaras Gesell ou Hegel, bueno, non sei agora mesmo moi ben como se pronuncia, que son unhas cámaras onde os xuíces e instructores están detrás e logo tamén tamén os que van a valorar o propio xuízo e a víctima, sexa menor ou en outros países xa, víctimas deste tipo de delitos, de violación ou este tipo de agresións sexuais, pois só escoitan unha vez e non marean máis a víctima. E isto por que? Que acontece? Pois que despois os abogados defensores intentan basarse no fallo da linguaxe, non? Que se dixo ao principio que ao mellor pois aforzaron, non aforzaron, se amenaza, non amenaza, se basan no erro lingüístico, non? Pero realmente unha persoa que está coaccionada, que o consentimento está viciado, independentemente de que o que acontecese aí, se entende que con unha prova constituída nesta lei, que cando a persoa realmente está para facer esas cousas, non? Porque desgraciadamente pois non houve un apoio psicolóxico que outros recursos que faltan, non? Unha vez a persoa declara, a vítima tamén ten ese dereito xa a refacer a súa vida, ter ese apoio social, ese apoio psicolóxico. En este tipo de casos, sexa neste caso ou non se está no noso país, non? É bastante relevante. Eu, como resumo, non? Se queres logo facemos debate porque creo que é moito máis interesante. A sociedade xa superou o marco existente, non? Todo o mundo recoñece xa que machismo non solamente que a túa parella ou exparella, como recolle a Lei Orgánica 1/2004, que é a única que te fai ser víctima de violencia de xénero, non? Entendemos que o machismo, a sociedade, as feministas, estamos na rúa entendendo que o machismo é moito máis, non? Entón, quizáis, aparte de dotar de recursos, en algún tipo de leis, pois teñamos que facer algunha modificación, non? Pero sí que penso que, ao mellor, da parte política, temos que facer un pouco de autocrítica, non digo nós como, como en Marea, non? Pero quizás en xeral temos que facer un pouco de autocrítica, ou sobre todo neste tipo de xornais que estamos vendo agora co populismo punitivo, non? Xa remato porque prefiro escoitar a Rocío e logo falar un pouco. Penso que a conclusión sería ese, non? O enfrontamento, ás veces que hai entre planos, en troques de ser o enfrentamento de arriba a baixo, non? Creo que as feministas a veces si é certo que xa deron esas batallas, xa está todo o mundo, está na sociedade, está nas rúas, hoxe mesmo integrado, que hai esa diferenza. Agora non nos enfrontemos a ver cales son as mellores reformas, vamos a demandar de abaixo a arriba que por fin se doten os recursos e orzamentos que é o que precisamos. Non nos enfrontemos a ver que pena, cantos anos llevamos a poñer realmente no Código Penal ou que sentenzas ou como tipificamos as agresións sexuais, non? Moitas gracias. Bueno, pois nada, eu vou contar, quería agradecer que estedes aquí despois de tanto cambio e tanto tal, sobre todo tamén as compañeras, que foi todo como moi complicado tamén, non? Conseguir aí que as axendas cadrasen. E, quería contaros un pouco o que pasou en Madrid, que pasou, por que fomos a Madrid a falar desto, en diferentes concellos, como decía Saínza, e, tamén contar un pouco a realidade da cidade, o que estamos facendo e o que demandamos, o que mandaríamos ao Pacto de Estado se estivese dotado como tiña que estar dotado. Eu quero, antes de empezar, tamén agradecerlle moitísimo a PAM e as compañeiras que en Madrid acompañaron a PAM, pero ela foi unha das que liderou todo o proceso de negociación do pacto, porque é certo que nos vimos en alguna ocasión durante ese proceso e a verdade que non sei como está viva esta muller, porque fixeron un traballazo que agora parece que se tirou pola borda, pero non todo o que nos contou creo que está aí e que imos polo camiño. Será duro, pero imos cara ali.
Entón, bueno, Madrid coincidiu, estaba previsto xa ter estas jornadas antes de que pasara a proposta de orzamentos xerais do Estado, na que de repente esos 200 millóns que xa nos parecían poucos, porque o que se reclamaba era que fueran 1000 por ano como mínimo, non? Desde o movimento feminista se fixeron accións, non? Desde esta cidade pedindo que como mínimo fosen 1000 por ano, finalmente foron 1000 para 5 anos e finalmente nin eso. Entón, bueno, xa estaba previsto ter estas xornadas porque, entre outras cousas, ainda que despois sí que participou a FEM, inicialmente o Concello de Madrid en particular se atopaba nunha situación moi complicada porque, bueno, como sabedes, a concelleira que levaba o tema da igualdade, que era Marta Higueras, bueno, finalmente se sustituiu por Celia e non é ni siquiera un área, non? Entón en Madrid se sentiron así como moi presionadas a nivel orzamentario por non ter unha concellería e decidiron facer elas o traballo que non se fixo desde a propia FEMPI, desde o Ministerio, para ver como podíamos esa suposta transferencia que iba a chegar antes ou despois, como poder acceder os concellos a ese diñeiro que supoñíamos que iba a chegar. Finalmente estaban esas xornadas convocadas e isto empezou un venres e a proposta de orzamentos xerais do Estado foi un venres anterior, ou o luns, bueno, 4 días antes, por cual pois ainda fomos ali como con máis ganas de reivindicar un pouco o papel dos concellos aí. A proposta era que Madrid lle facía unha proposta a FEM para que os concellos tivésemos pois un formulario de solicitude de cartos. Decirvos que cando contábamos con supostos 200 millóns a un concello como da Coruña, facendo así os nosos cálculos do que nos podía tocar a un concello por poboación, por tal, pero bueno, da igual, vou usar o número que nos calculamos, podía ser outro, pero en calquera caso quero exemplificar que son migallas. Nos tocarían como 50.000 euros de pacto de Estado contra as violencias para que o Concello fixera a xestión deste asunto. Entón agora vos vou a contar o que estamos facendo, canto costan algunhas cousas, quen está implicada e quen non está implicada, que xa adiantou un pouco Saínta, estamos nunha situación moi similar e vou usar o mesmo exemplo tamén da casa e da rede de acollida que temos no Concello. Bueno, eu teño así un pouco que contei en Madrid para situar, ali nos preguntaran que había antes de que chegáramos, que fixemos nos o chegar e que lle pedíamos o pacto. Entón, bueno, que había antes de chegar? Pois había un CIN, un Centro de Información á Muller, dedicado sobre todo a violencia de xénero, facía unha campaña 8 de marzo, outra 25 de novembro, talleres de igualdade nos centros educativos en determinados centros educativos, en institutos, uns anos en concreto e tal, un pouco sempre o mesmo. É certo que no último goberno do Partido Popular, que pensábamos que se iba a desmanter o levo tempo traballando cerca, non do 5, claro, cerca me refiro colaborando antes de ser concelleira, o Partido Popular o que fixo foi manter o servicio, non retirar nada, deixar facer, pero tampouco fomentar nada, non? Entón, isto se mantén pois desde que a outra Concellería de Igualdade que existiu no Concello de Coruña, que foi no Bipartito Benega-PSOE e que levaba unha compañeira mareanta que é Margarida Vázquez Veras, bueno, pois ela así promoveu a asistencia do CIM, promoveu o servicio de canguraxe, que tamén é moi importante no que ten que ver en temas de conciliación, bueno, todo o fixo o pouco que había cando chegamos é dos tempos de Margarida. E había unha rede de acollida con unha casa de acollida que levaba funcionando exactamente igual desde que naceu aí prácticamente 25 anos, creo que son algo así. Absolutamente igual, unha casa na que se atende as mulleres, un servicio residencial con asistentes de fogar e despois as traballadoras do CIN que compatibilizan un pouco, a directora e as traballadoras do CIN que compatibilizan un pouco. Bueno, teño así algúns datos das mulleres e persoas usuarias que o CIN xa non pode atender a máis xente. Temos ese afogamento de Montoro, que polo cual non podemos incrementar o persoal municipal o que nos gustaría. A día de hoxe o CIM, gracias a todo ese traballo transversal que se está facendo, falábamos tamén de camiñar responsabilidade en policía, tamén ten que ver con que máis mulleres, tantas campañas que estamos facendo, máis alá das 8 de marzo 25 e tal, sino un pouco a campaña xeral, e toda esa labor de información repercute en que haxa máis demanda do CIM. O CIM non só atende casos de violencia extremos, non é que haxa máis, que igual sí ou non, sino que atende moitas máis cousas. Está, bueno, pois bastante desbordado a nivel xeral. Outra cousa é que teña prioridade sempre os casos de violencia cando son urxentes e se lles dé prioridade, pero en xeral non podemos atender a máis xente. O sea, os números son máis ou menos mesmos todos os anos, porque non se pode atender a máis, non nos deixan contratar a
a máis xente. A rede de acollida temos eso, pois a casa e os pisos de transición a vida autónoma. Na casa conseguimos, cando chegamos, incorporar un programa no que polo menos existise un programa educativo, tanto para educativo e comunitario, digamos, para que os nenos e nenas, porque ali sempre hai mulleres e nenos e nenas, a maioría, ou moitas delas, van ali con menores. Entón, non se facía ningún tipo de traballo desde a casa, nin cos menores, nin coas propias mulleres, para que, ademais de atenderlas na súa situación de emerxencia, pois se relacionasen mesmo co entorno da cidade, non? Nos algunhas das propostas que conseguimos introducir o traballo dunha mediadora e coordinar un pouco mellor a labor do CIM e da propia mediadora e da casa, pois tendo actividades tanto para os nenos e nenas, que dentro do que cabe entran nos recursos habituais de escolarizados e tal, e bueno, poden ter un contacto coa vida da cidade máis normalizado, pero no caso das nais, que moitas veces, como decías a Isa, estamos na rede da Xunta, non son maioritariamente mulleres da propia cidade as que acaban na casa, son mulleres ou ben que veñen de outros centros, ou ben que teñen que irse elas, non os seus agresores, das súas cidades, entón, pois, veñen a Coruña, unha muller de Valencia, unha muller de Ferrol, ou van a de Ferrol para allí, tal. Entón, pois, non hacía nada con elas, non? Entón, bueno, eso é outra das cousas así que tal. Decirvos que na rede de acollida o Concello asume prácticamente o 60% total dos gastos que ten. A Diputación da Coruña, que non é a súa competencia, pero sí que o que temos é unha serie de plazas reservadas para mulleres que nos deriven da Diputación, aporta casi un 30%, e a Xunta de Galicia financia un 12,8%, sendo unha rede de acollida legislada por eles, ordenada por eles, e que ademais non paran de insistir no tema de que traballemos en rede, tal, imposible incrementar o convenio. Cando cheguei me dediquei a intentar negociar coa Secretaria de Igualdade da Xunta un incremento no convenio, porque estaban máis, pois sí que vos tiñades máis. Prácticamente, pois nos dan, creo que o mesmo que a Culleredo, que ten un servicio de diurno, con menos persoal, e conseguimos que incrementaran 5.000 euros, que non é absolutamente nada para o custo que supón. No caso do CIM, pois máis ou menos igual. O CIM é un servicio regulado pola Xunta, é un servicio que propón a Xunta que nos audita permanentemente, que para justificar a existencia do CIM te piden 1.000 datos, 1.000 sinaturas de moito máis que en calquera outro programa, e a Xunta aporta un 31% do orzamento. Mais, non sei canto tempo leva. Incrementamos tamén moitísimo a educación en materia de igualdade e de violencias machistas, non só nos centros de secundaria, sino baixando tamén a idades máis temperás, non ese concepto de que parece que chega a adolescencia e de repente surgen as cuestións. Creemos que hai que traballarlo desde antes, e non só no espacio dos centros educativos, que normalmente tes un tempo moi limitado de ir a un taller de 2 tardes como moito, se tes sorte 3 e unha orientadora dun instituto máis maja, pero realmente, bueno, pues buscar esos outros espacios, ¿no? A Escola de Empoderamento Feminista tamén creo que ten moito que ver en isto, que todos aquí a programación deste primeiro trimestre que está agotado, pero bueno, que esperamos que sí. E bueno, abrir un pouco máis a outras cidades, a outros sitios, no propio COF, por exemplo, que se retirara as tardes xoves, pois se vai facer un traballo tamén, bueno, tamén para mudar os estados. E despois o pacto social, que agora entraremos na segunda fase, esperamos que se coñecedes a primeira foi definir como teñamos que facer ese pacto coa cidadanía que asume a cidadá ou cidadán de rúa, que asumiría un sitio de hostelería, un comercio, unha entidade, e que asumiría o Concello para facer entre todas ese pacto. Esa primeira fase se rematou o ano pasado e agora estamos preparando a segunda con intención de xa ir a, pois, a mí me gustaría traballar moito coa hostelería e cos medios de comunicación da cidade, para xa, se se suman ao pacto, que realmente tiveres por un sitio, te sentas a bebida, entres en un bar e saibas que te van a tratar, que van a saber o que tens que facer, ou que os medios de comunicación da cidade, polo menos, pois comuniquen ben, non? Cando se trata de temas de violencias e tal. E por parte do Concello, pois comprometernos a cousas como intentar que o CIM este mellor dotado, que a policía traballe mellor cos casos de violencia de xénero, en fin. Vou regular. Solo vale 3 minutos? Non, que me quedan 3. Vale. Bueno, sí, así abrimos, porque despois contáis. Bueno, as demandas que facemos de cara, bueno, vou usar algúns dos exemplos da importancia que tiveron tamén, bueno, o espacio LGTBQI, o de cara ao de licencias libres de violencia, as campañas, bueno, máis
E despois o traballo transversal, que tivo tamén moito que ver na contratación municipal, incorporar as cláusulas sociais de contratación, creo que tamén é un xeito de axudar na mellora da situación das mulleres e, polo tanto, poder sair de situacións de violencia. E incorporamos, e aquí vou usar un exemplo con bastante maldade, estando aquí na casa, porque o utilicei en Madrid, pero ali non se entendeu moi ben, pero decirvos que, por exemplo, agora que levo Seguridade Cidadá, a primeira proceso de contratación de persoal que me atopei así íntegro e no que estive currando moito foron as bases de cabos de bombeiros, non? Pasar de bombeiro a raso ao seguinte nivel de bombeiro, que xa, bueno, un bombeiro que entra no lume, pero que digo bombeiro porque non existe non solo unha muller bombeira. Pois nestas bases de cabos quixemos introducir como avaliar os cursos de igualdade tamén na formación, igual que se valoran outras formacións vinculadas. Sempre se pon que teñen que ser cursos vinculados á acción que se realiza, pero sempre hai PRL e sempre hai outros cursos transversais. Temos un plan de igualdade que ademais fixemos tamén ao chegar o terceiro plan de igualdade do Concello da Coruña, na que xa se fala de que a igualdade ten que ser transversal, co cual tanto un bombeiro como unha policía como un administrativo teñen que ter coñecementos de igualdade. Pois o Sindicato de Clase Nacionalista deste país alegou que tiña que ver a igualdade no traballo dos bombeiros, sobre todo, bueno, e que o retirásemos, non? Tendo en conta que temos unha bombeira de 100, igual sí que temos que traballar algo máis en igualdade, non? Tamén ese tipo de cousas. Finalmente, como esa negociación foi moi dura, a nivel de persoal o que se acordou para chegar a un acordo coa xente que non quería propoñer que se vinculasen a determinadas colectivos do Concello temas de igualdade, conseguiu Eugenia negociar na mesa de negociación que a partir de agora efectivamente igual non se van a evaluar os cursos de igualdade nas bases de concurso e oposición porque van a ser obligatorios e vamos a poñer obrigatoria a formación para todo o persoal municipal. Vamos a tardar en implantala nunha plantilla grande, pero bueno, eu creo que estivo ben aí o tira e afloja, non? Cos sindicatos en ese sentido. Xa para rematar, así as 5 ou 6 medidas que pedíamos para o Pacto de Estado, decir que creemos que nesas transferencias a comunidades que agora nos queren aportar como viñeiro do Pacto e non sei que, creemos que nos, como Concello, temos que recibir esas migallas que nos queren dar para facer cousas a maiores do que estamos facendo, que o que estamos facendo, se é da súa rede, se é da rede da Xunta ou se é da rede estatal, o teñen que asumir co diñeiro do Pacto de Estado, co cual esas outras migallas que nos queran dar os concellos que as utilizamos para isto que estamos facendo, que o financien, porque o teñen que facer, e a maiores que nos den pasta para facer máis cousas, porque son necesarias. Entón, creemos que esa é unha das primeiras demandas. Despois falar de que no noso caso, en Galiza, temos unha lei que en teoría amplía o concepto de violencia de xénero máis alado en toda parella ou esparella, pero que despois na realidade se fai, pois bueno, que sí, que a nivel de principio ben, pero que despois, por exemplo, para acceder ao salario da liberdade, sí que se trata de sacarte do teu entorno familiar, co cual solo a serie de persoas que exponen as debidas pola súa parella. E despois hai unha cuestión aí que me gustaría tamén comentar, que creo que foi importante, que nos temos tamén autorización en Galiza por esta lei a atender mulleres nos servizos e atendelas como se foran casos de violencia asa ou non haxa denuncia. O cual tamén sería algo a demandar, non? E algo necesario, pero que pasa? Que entra en conflicto, e de aí entendo que o tema do Pacto de Estado é menear moito máis as estructuras, que unha traballadora do CIN da cidade atende a unha muller como atende a tantas, porque o fan, polo menos no CIN da Coruña, si se atende a mulleres sin denuncia de violencia como violencia de xénero, e damos a tempro e as atendemos onde xa que atendelas. Que pasaría se o día da mañá unha desas mulleres é asesinada polo seu agresor? Pois que a traballadora do CIN, igual, pola lei de enxuiciamento criminal, se ve acusada por non ter denunciado ela ese delito que mellor a muller no seu momento non quixo denunciar polo que fora, non? Entón, bueno, que temos en Galiza unha lei un pelín máis avanzada no sentido de que contempla máis cousas, sí, pero si choca co resto, necesitamos un Pacto de Estado real, ampliación, por lo tanto, do concepto de violencia e de como afecta a toda a legislación, a todo o marco legislativo estatal xeral. Incremento nos postos de traballo especializados para atención urxente, incremento en xeral, que nos deixen contratar, por favor, e que ademais se valore a súa formación e capacidade. E en resumo,
Bueno, e creo que vou deixar aquí porque así nos dá tempo a falar un pouquinho. Vale. Pouquiño, pero un pouquinho. Pues moitísimas gracias. Entonces, bueno. Que era un dos motivos polos que queríamos facer isto antes do pleno do luns, é que o luns levamos a moción a pleno do acordo das Xornadas de Madrid, traspasado a moción para solicitar estes cambios está colgado o manifesto que saiu, está colgado nunha páxina que se chama Municipios por el Pacto, e aí nos pasamos a moción ese manifesto para aprobarla o luns no pleno do Concello. Bueno, pues moitas gracias a todos. Bueno, non sei se abrimos agora o turno de palabras, así que Eva. Sí, yo vengo para dar... ¿Sí? Pues sí, me por favor. Bueno, entonces empezamos a segundarlo, con lo cual la primera pregunta Para Pam. Esto, de esos 80 millones, o sea, realmente, o esos 80 millones que son como chocolate del loro, ¿y qué se van a dedicar? O sea, ¿a dónde van a ir? Porque claro, no van a llegar a la calle por las vías más normalizadas, que sería a través de todos los concellos, pero ¿dónde van esos 80 millones? Pues contesto o queréis hacer varias e logo contestamos? Se hai máis, se poden recoller, se non... Sí, eu queria facer unha pregunta. O tema dos cartos non é insuficiente a todas as luces, que non chegan. A miña pregunta é que instrumentos se van a utilizar para obrigar ao Estado a chegar máis cartas para o Pacto de Estado? Porque claro, se poden pedir, pero hai medios, hai instrumentos legais, en este caso, que se podan utilizar para así obrigar, porque se non se lles obriga non o van a dar, entendo eu que non van a ser capaces de darlo, pero hai algún instrumento que se poda utilizar para acabar estes cartos? El Pacto de Estado es uno de los ridículo, porque hay ridículas para el Pacto de Estado, para funcionar vacunas. Prohibir esa población mujeres en relación a necesidades, ensino, educación, fiscalía, formación de cuatro, con el pelo. El resultado es votado. Tiene un interés para el Estado con el enseño y por la mayoría de las sociedades como este país se va de esta izquierda, porque de nuevo o Partido Popular, o diseño que ten para nós non é ese. Bueno, a pregunta que fago eu, a mí o que me sorprende é a posición do Partido Socialista. Que posibilidades hai utilizando isto, emplazado, que eu sei que unha base social, algunas das mulleres que vengan a realidad con algúns nós. Eu non entendo a posición do Partido Socialista, que éramos que non, en que moitos anos, pero áreas de igualdade en todas partes, o Ministerio de Igualdade, o Ministerio de Políticas Públicas, que nos pusieron hasta que mal non ven, non había nada neste país. Me parece inconcebible que a posición do PSOE sea esta, que se va a utilizar para emplazarlos a eles, porque non é posible unha mellora en este país en contar con todas as forzas da escala social e estamos traballando con iso, porque o Partido Popular non ten ningún interés, isto a mí parece un insulto. A mí parece un insulto ás mulleres e a gran movilización dentro de marzo que se atreven a plantear que un Pacto de Estado se pode resolver con esos recursos. Un insulto a inteligencia. Non digo máis, o ver ridículo. Bueno, pois intento ser como super rápida. Bueno, primeiro, perdón, que estaba con móvil, pero porque mentre estábamos falando, ahora que tal a di que sí que vai a aceptar invitar a algunha catedrática para a comisión esta que vai a escribir os delitos, pero que só para estes delitos, es decir, as mulleres para as cosas de mulleres, logo se as manda para casa outra vez. Entón estaban escribindo máis profes de penal coas que estamos facendo a lei, que queren sacar un comunicado, entón querían, bueno, en fin, que decían esa Roci que non podía ir ao baño a cagar tranquila, porque cada vez que salía tiña o Telegram incendiado, en plan, asesinadas, locura, tal, o sea, é como un momento terrible, ¿no?, para as mulleres, pero bueno, un bo momento tamén para o feminismo, que é importante. O tema dos 80 millóns, a ver, eu non me quería poñer quisquillosa, pero é que ni siquiera están os 80 millóns.
Entón, bueno, deixo que a xente diga porque, bueno, pues porque de feito é o relato do Partido Socialista de Ciudadanos, non? Ciudadanos di que apoia os orzamentos xerais do Estado porque están os 80 millóns. Que fai o Partido Popular? Eles, o compromiso de que teñan que incrementar unha parte a partida dedicada especificamente á violencia de xénero e logo o resto de ministerios, non? Pois Ministerio de Educación, de Xustiza, Sanidade, dicir, repartilo por varios, Interior, que é moi importante. Entón, eles o que fan é, como ano pasado os orzamentos chegaron super tarde e non se executou nada, suman os 36 millóns do ano pasado, elevan un pouquiño máis esa partida para chegar ata os 46, ese é o único compromiso que cumpren, pero bueno, que en realidade de gasto de novo hai 11 millóns. Non é que haxa 46 millóns de novo nesa partida dedicada á violencia de xénero no Ministerio de Sanidade e Servicios de Desigualdade, é dicir, 11 millóns de novo. E o resto de cartos, o resto para chegar aos 80 millóns, non están. O sea, os orzamentos, non sei se os biches alguna vez en vivo e en directo, son 3 libros, hai 3 tomos, un verde, un rojo e un amarillo, nun é como unha exposición de motivos no que explica o que ven nos orzamentos. E aí sí, aí o PP di, vai a estar todo. Municipios, comunidades autónomas, los 80 millones, el ministerio de no sé qué, de no sé cuánto, tal, de otro, de la moto, tú lo lees y dices, Dios mío, llegó nuestro momento. Luego, claro, se botas o tempo de ir partida por partida orzamentaria, que é un coñazo, porque tens que, joder, ir ministerio por ministerio e vendo moi detalladamente para que se dedica cada unha das partidas. Non están nos 70 millóns, o sea, non... Por lo tanto, a que se van a dedicar? Pois non o sei, os que están, non o sei. Eu a única novidade que teño de cambio que fixo o goberno, porque nós, tanto coa delegada do goberno como coa ministra, como co secretario de Igualdade, estamos en contacto permanente, non? Que ahora fan un boletín mensual por parte da Delegación do Goberno para a Violencia de Xénero, que non chega ao correo electrónico, se queredes vos podo rebotar, con paridas del tipo el Colegio de Farmacéuticos ha firmado el Pacto de Estado. Jo, pues qué guay, ¿no? Es que lo raro sería que non lo firmase, o sea, es que me quedo loca, en plan. Y este o nivel da ministra, o sea, non fan absolutamente nada. No 2018, perdón, 2018 estamos, no 2019 sae a macroenquisa, sei que sabedes que sae cada certo tempo, e nos estamos intentando pelexar agora que estes poucos cartos que meteron se adiquen a que esta macroenquisa inclúa as formas de violencia que non están ata agora recollidas, que pode ser unha ferramenta interesantísima para todas as feministas, a xente que fai a macroenquisa é xente que traballa no CIS, que peña super riquiña, moita daqui da Facultade de Socioloxía, non? É dicir que é xente como a nós. Entón estamos intentando que polo menos unha parte vaya dedicada aí e que iso polo menos sea útil. Agora ben, as carencias que teñen os ministerios, as reformas de calado como mínimo que plantexaba o pacto, non están os cartos. Logo que explicaban elas, non? Que o que estaba dedicado ás entidades locais é completamente ridículo. Que ferramentas temos? Gobernar. Bueno, ya me voy. Claro, non, a ver, non creo que poida ser de outra forma. É dicir, eu creo que cando falamos de como se ten que transformar a sociedade para poder acabar coa violencia machista, que ninguén se equivoque. O sea, non creo que vaya a pasar con un goberno do Partido Popular. A mí para entrar a negociar que dicía Roti, que pasámoslo moi mal, en plan, porque, bueno, pues as negociacións eran moi duras, fixemos un cálculo máis de 1000 horas de negociación, foi unha locura. Unha das cousas que sempre me preguntaba un dos compañeros que curraba con nós era, bueno, ti que sempre esta pregunta, existe unha forma de rematar coa violencia machista de dereitas? Existen políticas públicas de dereitas coas que se pode rematar coa violencia machista? É unha pregunta dificilísima de responder. A nós, aínda a día de hoxe, estamos dándolle voltas a este asunto. E por que digo isto? Porque eu sí que creo que o Pacto de Estado ten moitísimo interese. Os tratados de políticas públicas sobre loitar contra a violencia machista que ten a ONU ou que ten o Consello de Europa non son moito máis amplos, ni moito mellores, ni teñen moitísima máis incidencia que o que di o noso Pacto de Estado. E máis, o noso Pacto de Estado, aínda que se quedou corto, como ferramenta política, é dos documentos máis vanguardistas que existen no mundo na legislación da loita contra a violencia de xénero. Por lo tanto, un documento que foi de consenso de todos os partidos políticos, que aparte se deu nun contexto político en España moi determinado que ten que ver coas mulleres, eu non o desvotaría. Outra cousa é o que goberna ahora, pero se dentro de 2 anos gobernamos nós, joder, e coller o Pacto de Estado al día siguiente, hola, moi buenas, mira, me iría hacer esto ley, a partir de ahora le vamos a meter aquí 3.000 millones de euros. Joder, ¿por qué vamos a deshacer el Pacto de Estado?
como todas as leis que hai que estarían genial que se cumpriran. A lei de dependencia, a lei de igualdade, a lei dos dereitos sexuais e reproductivos son leis que para as feministas o gallá se cumplisen dende xa. Non son malas leis, o problema é quen goberna, por eso creo que esa é a ferramenta fundamental. Ainda así, simplemente para que os saibades, existe unha comisión de seguimento do Pacto de Estado que se constituiu precisamente esta semana. Esta comisión, bueno, pois en teoría, como os pactos de Toledo, ten a obriga e o objetivo de vixiar que se cumpran estes acordos que están no pacto e o control ao goberno, é dicir, que podemos falar constantemente cos ministros. De feito, outro día, como xusto fora o tema da manada, de acordo de todos os grupos, excepto o Partido Popular, que non dixeron ni que sí ni que non, pero bueno, tampouco se queixaron cando dixemos que había un consenso, vai a vir a comparecer a Comisión de Seguimento o Ministro de Xustiza, a Ministra de Igualdade e a ONU, que sabedes que foi a que lle deu un toque desde un punto de vista internacional a España, para, pues, peñita, non sei se facendo fatal, outra vez. Entón, bueno, pois, esa comisión sirve para iso, non? Para facer política, o sea, non... Eu non lle podo poñer unha pistola na cabeza a Montoro para que poña 1.000 millóns de euros máis. Por eso digo que creo que hai que gobernar, pero por iso é tan importante que este tipo de demandas se asocien ao resto de demandas da esquerda. O sea, é un paso fatal cando constantemente este un tema somente das mulleres. E non porque non as hombres, senón porque parece que o feminismo sigue sendo unha cosa como completamente circunscrita e non se ve que é clave completamente para a transformación social. E ata que isto non se asuma como unha das cuestións centrais e non estemos as compañeras que traballamos neste tema sempre nunha esquina marxinadas, querémonos moito, pero estamos marxinadas, non? Políticamente. Entón, bueno, creo que aí sí que está o grande reto para facer presión e que desde os portavoces dos partidos ata o último tal, ya me callo, pois teñen que facer isto. As creadas empoderadas. Empoderadas. Sí. Además de empoderadas, cuántas cosas se vienen de país. Sí. Poder estar empoderadas porque cuando está efectivamente, o todo está ben, hai que dotarlo. E o empoderamento que este país tuvo con todo demás é impensable para eles, como para ahora mismo a hacer, que non hai outra, Sí. ¿Alguna cuestión máis? O sea, alguno que máis va tempo? Sí, nos queda tempinho. Temos tempinho? Temos 5 menos minutos. Sí. hora de marchas. No, tranqui. O sea, Si hai alguna cuestión, sí, se teríamos puede. un par de minutos. Dalle, Eva. A ver, para cambiar el marco, voy a preguntar a Isa o a Rosy, ¿qué herramienta consideráis imprescindible de la que debe dotarse a los concellos para que, con la incidencia, la ciudadanía pueda ser mayor? Eu creo que a mesma que decía Pam, a parte de gobernar, que gobernemos realmente, o sea, recursos, principalmente recursos no noso caso. Eu creo que no noso concello aínda creo que habría que poner máis recursos na área de igualdade para poder facer, e cando falo recursos falo non só de orzamento, porque ao final os recursos humanos que temos nos dá pasta para o que facemos, bastante facemos con tan pouco, pero nós temos neste concello en concreto e na nosa área en particular un problema moi grande de persoal. Entón, recursos, ao final, ven sendo mesmo, aparte de gobernar, que é necesario, poñer realmente recursos na área e aplicar a transversalidade da área como se ten que aplicar, non? Pero, bueno, eso creo que se está facendo mellor, pero na parte de recursos estamos mal. Seguimos poñendo pouco orzamento, pero, sobre todo, pouca prioridade a políticas feministas e o traballo da área de igualdade e diversidade en concreto, neste caso. Pois eu penso, a parte de recursos, que é moi importante, pois política, non? Dende os gobernos dos municipios onde estamos, penso que temos que demostrar que podemos facer cousas diferentes e podemos facer non solamente con o mesmo presuposto, senón ademais mudando partidas superfluas, como tiñamos no Concello de Ferrol no capítulo 1 ou algúns capítulos que iban destinados pois a gastos de obras dentro da propia Concellería de Igualdade ou da área de Benestar Social, non? Dos servicios sociais municipais, mudando ese capítulo para onde se fan programas, onde o persoal e o municipal e non solamente, bueno, pois gastos superfluos, que ao mellor había partidas pois de
de 35.000 euros para arranxos dunha casa que anualmente iso pois non se precisa 35.000 euros todos os anos para un arranxo dunha casa das mulleres ou dun espazo público municipal, pois transferir os créditos a realmente programas que iso revirta na rúa e que a xente vexa que están facendo cousas novas e diferentes, non? Penso que iso é bastante importante. E logo, dentro de o que dicía un pouco Rocío, deste tipo de actos que se fan que por exemplo, nos atopamos unha consellería do Partido Popular cando chegamos, que o único que facía era o 8 de marzo por compromiso, moi incluído, o 25 de novembro tamén un manifesto que presentaban a pleno unha declaración institucional, pero casi nin actos, non? O único acto que fixeron se chamaba Somos Doces, que como non cumpren a ordenanza de normalización lingüística, non debe saber que significa que son dóciles ou dúctiles ou... Pois ese era o seu lema de igualdade do Partido Popular no Concello de Ferrol, e consistía en que ian a concelleira coas súas, bueno, con un grupo moi particular, ferrolán, bueno, cos seus abrigos de visón a comer muffins, porque tampouco chamaban magdalenas pola rúa real, non? Pois pouca xente eso o detecta, entón demostrar nos concellos aos veciños e veciños que eso se estaba mudando, pois é importante. E un feminismo na rúa empoderado tamén necesario para que empurremos desde a rúa moito. Bueno, comentar que non se presentamos a declaración que comentaba a Rocío e o Partido Popular se estivo, cando é o aprobado, o sea, é o texto aprobado no Congreso das Deputadas, o Partido Popular se estivo en Ferrol, o sea que supoño que en Coruña fará o mesmo. Algo a tomar a Manuel Miguel Lorenzo para decir estoy moi de acuerdo, pero... Pues a saber eso lunes por la tarde, eso, que queda ir alguien directo a moción, a presentar a moción, o lunes por la tarde no pleno. E nada, e vamos a intentar que se haga unha declaración institucional pola manada, se vai levar a xunta de voceiros antes do pleno, a ver se todos a aproban, se fará a declaración institucional e se non. Y dejamos cositas, Juan. Para la evaluación.